Dende o Concello de Noia continúan traballando para axudar aos pequenos negocios da localidade e aos colectivos máis vulnerables nesta etapa tan complicada. Van por en marcha unha liña de axudas que beneficiará a ambos colectivos. O Concello de Noia, tal e como acordou na Comisión de Seguimento da Evolución do COVID-19, da que forman parte todos os grupos políticos municipais, vende abrir unha nova convocatoria de kits de arranque para colaborar co sector comercial no proceso de reapertura. Uns kits compostos por dúas máscaras FFP2 KN95, dúas pantallas de protección facial e unha garrafa de solución hidroalcohólica. Despois de entregar máis de 300 packs deste tipo entre os establecementos que abriron as súas portas durante a fase 1, o Concello de Noia acordou facer unha segunda convocatoria dirixida a aqueles establecementos de Noia que non tiñan encaixa na primeira achega, como locais que estiveron abertos durante o confinamento, segundo explicou o alcalde. Poderán acceder ás achegas aqueles establecementos inmatriculados no IAE do Concello de Noia, independentemente do momento da súa apertura ou de se tiveron ou non que pechar durante o confinamento. Neste momento e ao longo das últimas semanas vimos de facer unha serie de actuacións encamiñadas a poñer a disposición dos comercios da localidade, dos establecementos que estiveron pechados ao longo deste período de confinamento, un kit de arranque que consistía na entrega de unha solución hidroalcohólica en garrafas de 5 litros, pantallas faciais e mascarillas FFP2. Esa primeira convocatoria rematou fai uns días, entregáronse aos usuarios que os solicitaban e que cumplían os requisitos, foron entregados máis de 310 kits de arranque e agora vese complementada con unha segunda convocatoria de tal xeito que ao longo dos vindeiros días irase distribuindo ante os novos solicitantes o material correspondente a esos kits. A máis disto, dende o Concello de Noia traballan na instalación de mamparas e material de protección nas dependencias municipais. Tamén se dotarán as rúas de dispensadores de xel hidroalcohólico para facilitar o seu uso á cidadanía. Estase traballando tamén na instalación de material de protección nas distintas dependencias municipais e edificios municipais para mellorar as condicións de laboralidade de traballo do persoal municipal e estáse tamén traballando na adquisición de uns dispensadores de solución hidroalcohólica para dar servicio aos comercios e nas rúas que permita que aqueles usuarios dos comercios podan facer uso desa solución higienizante en distintos puntos das rúas do núcleo urbano e do casco histórico. Agora trabállase nunha liña de axudas a través dun bono comercio para os colectivos máis desfavorecidos. Desta maneira poderán mercar os produtos necesarios no comercio local de Noia. Estáse traballando nunha liña de axudas a través de un bono comercio, un bono social que permita, por unha parte, favorecer a aqueles colectivos máis desfavorecidos e tamén que permita chegar a dinamizar ca adquisición, ca utilización dese bono, a adquisición de produtos no comercio local e que de algún xeito teña unha doble repercusión. Por unha banda, axudar económicamente a esas familias e, por outra banda, contribuir á reactivación do comercio local. Moitas destas medidas se irán materializando ao longo das vindeiras semanas e dependerán tamén dos criterios establecidos de axudas por parte de outras administracións. O Concello de Noia repartiu tamén de forma gratuita alrededor de 25.000 máscaras de protección contra o coronavirus entre os veciños e veciñas maiores de 65 anos e colectivos vulnerables. Realizou o reparto por correo e tamén a través das farmacias do municipio coa finalidade de que puidesen ofrecer información sobre o seu uso.